O Arosa regresou hoxe aos adestramentos no Manuel Jiménez con vistas á fase de ascenso a segunda B que o equipo disputará o vindeiro mes de xullo. Antes de comezar os traballos, os xogadores tiveron que facerse as probas da COVID-19. Esta é unha das medidas que está a tomar a Federación Galega para velar pola seguridade de todos os seus clubs. Que ven a facer a Federación, neste caso, a Mutua de Futbolistas da Delegación Galicia, que facer os test a todos os xogadores do Arosa e tamén do equipo técnico, e polo tanto todo está transcorrindo a verdade con normalidade, é dicir que os equipos que se fixaron hasta ahora, tanto de fútbol sala como de fútbol, todos pasaron o test sin problemas, e polo tanto, bueno, pues eu creo que neste sentido é para sentirse, bueno, pues relativamente cómodos de que as cousas van evolucionando para ben, non? A fase de ascenso finalmente xogarase en Balaídos grazas ao acordo acadado pola Federación Galega, os equipos participantes, o Celta e o Concello de Vigo. O presidente da Federación Española felicitou a organización galega polas súas disposicións a chegar a un acordo. Pues Galicia é un exemplo no sentido de colaboración, de consenso, de haber abordado entre os 4 clubs a proposta que tamén a Federación lles fixo de poder xogar esta fase de ascenso playoff de terceira división a segunda división B no Estadio Municipal de Balaídos, non? Esta mañá tiñemos a confirmación final tamén por parte do alcalde de Vigo, xa tiñamos con anterioridade tamén do Real Cruz Celta. Dende o Arosa mostranse ilusionados e confiados de cara a esta fase de ascenso. As posibilidades son as máximas, non hai que máis que preguntarlle aos xogadores, aos místeres e todo. A ilusión é grande, vamos a xogalo, todos temos un 25%, fora bromas agora, é complicado, pero eu creo que o Arosa vai a ter as mesmas posibilidades que teñen os outros, porque os outros tamén son grandes equipos, non? Pero, a ver, conocendo o plantel que temos, e se temos suerte nesta pretemporada que agora vamos a facer, todos chegamos ben como esperamos chegar, creo que vamos a ser un dos equipos importantes aí, non? A Federación Galega realizará en total máis de 300 test a 14 equipos. No caso dos participantes de terceira división, ademais destas probas, deberán de facer outra a semana anterior á fase de ascenso.